Boa tarde, se nos parece imos comenzar, creo que Anxo non vai vir hoxe, non? Por iso podemos comenzar, estamos todos. E o pleno ordinario do mes de novembro é o primeiro punto do orde do día, evidentemente a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se ten alguna consideración que facer. A acta, como non se pode ler, como lanzábamos na... Sí. Está cargada na pestaña de documentos do expediente e está cargada no apartado de aprobación da acta de sesión anterior na documentación. O día da comisión de finanzas ese día non a poderamos. Pero era a acta da comisión. Bueno, eu non sei se, en calquer caso, procedemos a votar. Bueno, votos a favor da aprobación da acta da sesión anterior. Bueno, aprobase por unanimidade. Segundo punto, dación de contas da resolución da alcaldía. Terceiro punto, expediente 989/2019, bueno, proposta para aprobación inicial do regulamento de conciliación, o regulamento do servizo Outes Concilia. Este é o primeiro punto, bueno, primeiro non, o terceiro, pero dos diversos regulamentos e ordenanzas que queremos, ou que propoñemos aprobar inicialmente. Vou facer unha breve exposición de motivos. E os primeiros que vou comentar se refiren tanto a esta proposta de regulamento como ao que despois presentaremos para o PAI, o punto de atención á infancia, a modificación nese caso, como as ordenanzas que tamén presentamos para a súa aprobación neste pleno. A aclaración inicial, ou a aclaración que quixéramos facer en primeiro lugar, é de procedimento, non? O que estamos facendo hoxe, nestes casos, en todos estes casos, é aprobar inicialmente estes regulamentos e estas ordenanzas. Inicialmente. Iso quere dicir que unha vez que se aproba hoxe aquí estas propostas, deberán ser publicadas no Boletín Oficial da Provincia, haberá un prazo de 30 días que permitirá a quen queira, iso tamén implica aos grupos políticos aquí presentes, facer calquera achega, calquera reclamación ou calquera alegación a estas ordenanzas. Quero dicir con isto que estamos diante un proceso reglado que permite a mellora, a incorporación de achegas e a incorporación de melloras a estes regulamentos e ordenanzas, pois houbera unha cuestión que así o require. Se houbera algunha achega neste sentido, pois estas ordenanzas ou regulamentos que foron obxecto de emenda, por así dicirlo, deberán volver ao pleno e deberán volver a ser informadas en comisión. Estou no certo. Por tanto, haberá un espazo para dilucidar se hai aspectos que se poden mellorar ou non, e onde decidiremos todos. Explico? Esa é unha cuestión importante. En caso de que non houbera achegas ou alegacións, ou como queramos chamar, reclamacións, sí que xa entrarían en vigor, bueno, a salvedade que apuntamos outro día dunha data concreta, non? Entón, esa é unha primeira cuestión que debe quedar clara. Esta é unha aprobación inicial e hai un proceso reglado para a achega de melloras ou que se considere oportuno. Segunda cuestión. O que pretendemos co regulamento que afecta ao servicio de conciliación, ao punto de atención á infancia
e as ordenanzas, o que pretendemos basicamente é ampliar os servizos que presta este Concello nestes ámbitos, tanto na atención á infancia como na conciliación. Esa é a nosa idea, filosofía xeral. Na medida en que ampliamos os servizos e, por tanto, entendemos que ampliamos a calidade dos servizos que ofrecemos, tamén entendemos que é necesario establecer uns prezos públicos. Nós temos unha filosofía de partida que é que necesitamos servizos de calidade, pero os servizos de calidade implican a necesidade de un cofinanciamento, unha parte, na medida en que estas non son competencias, digamos, obrigatorias que ten que desenvolver o Concello. E como acontece na grandísima maioría dos concellos que ofertan este tipo de servizos, é necesario establecer os prezos públicos que nós, como despois comentaremos, apostamos que sexan, evidentemente, acordes á realidade socioeconómica do noso Concello e acordes á realidade, vamos, da renda das persoas potencialmente usuarias. Esta é a segunda cuestión. En terceiro lugar, tamén atinxe a todas as propostas. Eu quero agradecerlle ao persoal do Concello, que basicamente foi quen fixo o labor técnico no caso das ordenanzas de regulamento de conciliación, o persoal do CIN, que fixo un traballo excelente desde o meu punto de vista de busca de información e redacción desta proposta. O persoal, a educadora social, neste caso, que fixo a proposta, recolleu a información necesaria para tanto a ordenanza como o regulamento do PAI, e tanto a área de secretaría como a área de intervención, como tamén viríades nos expedientes, fixo un informe económico que vemos nós exhaustivo sobre estas cuestións. É un traballo arduo, é un traballo que tratamos de facer de maneira o máis rápida posible, porque vemos que é necesario impulsar estes servizos e é algo que non se fai dun día para outro. Dito isto, que afecta a todas e cada unha das ordenanzas e regulamentos que os presentamos, regulamento, o punto, hacía referencia ao regulamento de Outes Concilia, do Servizo de Conciliación. Que pretendemos? Básicamente, darlle cobertura normativa a todos os servizos de conciliación que presta o Concello. Tanto os que xa prestaba, algúns deles, que poden ser tardes divertidas, ou que eran tempo de Nadal, e outros, como os novos. Como poden ser madrugadores, que xa está funcionando, por certo, con, creemos nós, ratio de usuarios moi satisfactorio, entre 13 e 17 de forma habitual, e outros novos, como tamén poden ser no campamento de verán, o que facemos é estender, o que facemos é crear realmente un servicio de conciliación para o verán, estender durante todo o período de verán o servicio de conciliación, dende que remata o curso, o período lectivo, hasta que volve a comenzar, como existen en moitos outros concellos. Ampliamos tamén as horas de moitos servicios existentes, como poden ser os tempos de Nadal e os tempos de Pascua, posto que agora estará este servizo, antes era moitas menos horas, e agora de 8 a 16 horas me apunta a Concelleira de Benestar e Igualdade, efectivamente. E isto basicamente é o que queremos facer, dotar a outros dun servizo de conciliación á altura dun concello europeo do século XXI, que atende á realidade socioeconómica actual, a realidade onde as parellas ou as familias monoparentais traballan e necesitan este tipo de servizos. Creemos que por o momento non se estaban prestando como se deberían prestar e por iso, evidentemente, aprobamos ou tenemos a proposta de aprobar este regulamento de forma inicial. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular ou o Partido. Boas tardes. Nos queremos empezar dicindo que entendemos a necesidade que dende o Concello se facilite a conciliación familiar e laboral de todos os veciños de Outes. Estuvense facendo dende hai anos con diversas actuacións neste sentido. Tardes divertidas, un sueño de Nadal, a Marcha do Entroido, a Semana de Pascua, a Volta ao Mundo, o campamento urbano.
son servicios que se viñan prestando como programas fixos anuais e que viñan funcionando ata agora de xeito gratuito, pero pensamos que tamén con calidade, porque non é unha cousa de calidade, non ten por que ser pagada, tampouco pode ser de calidade e non ser pagada. Ben, pois, polo demais, ademais de funcionar de xeito gratuito, pois contribuían deste xeito a paliar os problemas de conciliación familiar e tamén a que as economías familiares non se vían afectadas pola asistencia dos seus fillos a estes servicios, conseguindo así mesmo desta maneira que o acceso a estas actividades non dependera da actividade, da capacidade económica das familias. Ben, agora vostedes traen a este pleno unha proposta na que aglutinan e varían toda esta realidade dentro dun único programa global que trae asociado o pagamento de todas estas actividades. Podemos entender que vostedes queiran ampliar os servicios existentes ou incluso que queiran prestar outros servicios novos e cobrar por eles. Din que o fan polas novas e cada vez máis crecentes demandas neste sentido. Nós non tivemos a oportunidade de ver onde están registradas e acreditadas esas demandas. O que si non podemos entender é que, a costa de facer eso, vostedes eliminen uns servizos xa existentes, dos que a súa oportunidade e demanda ven acreditada pola asistencia aos mesmos dos rapaces e outes durante anos. Porque que opción lle ofrecen vostedes agora aos usuarios que pola súa capacidade económica non poden facer frente ao pago destes servicios? Porque con esta proposta, por exemplo, unha familia mileurista de outes que teña dous fillos escolarizados e que queira acceder a este programa enviando a os seus rapaces a madrugadores a tardes divertidas, terá que facer frente a un pago de 45 euros ao mes. E se ademais quixeran enviar tamén os seus fillos ao campamento urbano e a outras actividades anuais, a repercusión mensual destes gastos sería aproximadamente de 35 euros máis cada mes, o que suporía un total de 80 euros ao mes. Porque con esta proposta que traen vostedes, onde queda a opción desta familia mileurista de poder mandar os seus fillos a tardes divertidas durante todo o curso escolar, as actividades de vacacións de Nadal, do Entroido e de Pascua, e 15 días de campamento urbano durante o verán, todo de maneira gratuita? Se lle dicimos nós onde queda. Esa opción para estas familias queda eliminada coa proposta que vostedes traen. E con todo isto, queremos recalcar que podemos ver ben que se oferten servicios novos e que se cobre por eles, pero non que se elimine a oportunidade de que veñen disfrutando os veciños de outes de poder acceder de balde aos xa existentes. En canto á repercusión económica na finanza dos concellos, do Concello dada pola aplicación deste novo regulamento e prezos públicos que trae asociados, pois gustaríanos que nos explicasen como van a contrarrestar o feito de que coa súa implantación se incurra no incumprimento da regra de gasto e máis da estabilidade orzamentaria, tal como observa e se advirte nos informes de intervención que constan neste expediente. Nos queremos supoñer que se aterán vostedes as medidas previstas, as medidas a tomar no próximo orzamento municipal, do que, por certo, estamos acabando o ano e de momento non temos noticias ninguna do estado da súa tramitación. E quixera facer unha puntualización en canto que vostedes da asistencia ao servizo de madrugadores, porque ao mellor é que non entendemos ben un dos documentos que constan no expediente que fai un resumen do que está sucedendo agora mesmo e que di que temos a día 17 do 10 un total de 49 inscripcións, pero agora mesmo só unha nena vai a diario e o resto son ocasionais. E se nos imos ás existencias do mes de outubro, a nos dan, facendo unha pequena provisión, danos que vai esa nena é aproximadamente unha media de 3 máis cada día. Está referindo vostede que non se poite ir? A madrugadores. Dixemos todos non dixen madrugadores, non? Refiero a madrugadores, se dixemos outra cousa, esquecimos. Non interpretamos ben o informe que
Pois, bueno, din que as monitoras din que temos unha media de asistencia de 12, pero é moi pouco tempo para que sea unha cifra da que se poida sacar unha estimación algo acertada. Non entendo moi ben ese baile de datos. Non sei. Ten a palabra... Bueno, en primeiro lugar, estamos de acordo con no que se refería tamén o grupo do PP en canto ao importe que hai que pagar para acceder a ditos servicios. Parecenos excesivo para un concello no que moitas familias lles costa chegar a fin de mes. E, efectivamente, xa había unha serie de servicios, os mesmo ofertados pola AMPA, que solucionaban parte dese problema. Con respecto ao servicio de madrugadores, non temos claro na ordenanza, xa os puxamos outro día na comisión, que o horario soluciona realmente as necesidades das familias. Creemos que é un horario demasiado asustado ao feito de que son moitas as familias que traballan fora do noso concello e a hora de entrada nos postos de traballo non lles dá marxa, non? O deixar aquí. Usted outro día remiteuse a unha ordenanza, pero non soubo dicirme cal era a ordenanza que regulaba que ten que ser en referencia a 2 horas antes da xornada escolar. E tamén vemos outra serie de problemas, como é o feito de que non se recolle o que se hai un irmán de 13 anos, por exemplo, e un de 22 no mesmo núcleo familiar, non se recolle esa posibilidade, o sea, non se contempla que o de 22 como gastos, que ustedes poñen outro límite de idade. No de tardes divertidas, pois máis do mesmo. Chamounos a atención, sobre todo, o feito de que supriman este servicio nos meses de setembro e de xuño. É período lectivo, non entendemos por que o suprime, e tampouco outro día nos soubo dar unha explicación convincente. Creemos que é un servicio precario, creemos que é un servicio que o Concello contrata ca intención de mellorar a calidade de vida dos veciños de Outes, que contrata con unha empresa privada. Entón, entendemos que pode vostede demandar desa empresa o horario que crea máis convinte para solventar a problemática das familias deste concello. Non sei por que se presenta de xeito tan pechado. E tamén hai algo que nos gustaría que rectificaran na redacción. Non nos apartados, era o que estaba buscando ahora, pero non o topo ahora mesmo. Refírense a discapacitados. Non son discapacitados. Nada máis que lo digo. Moi ben, teño a palabra o portavoz do Grupo Socialista. Pois, como ben saben a maioría dos presentes, nós demos a aprobación con o noso voto a favor do expediente número 820/2019, que era a aprobación do plan normativo, con idea de que agora se levara a cabo
o regulamento. Como digo, demos o noso voto a favor, e por iso, sabendo ademais que existe a posibilidade de facer achegas, o Grupo Socialista vai dar o seu voto a favor, pero estudiará a fondo os regulamentos e fará as achegas que crea convenientes. Nada máis que isso. Moi ben, bueno, pois agradecemos ese voto a favor do Partido Socialista, do Grupo dos Socialistas, e simplemente facer unha serie de precisións ou comentar o fío do que apuntaba a portavoz do Partido Popular sobre os problemas que se debe a esta proposta inicial, como dixen, que pode ter melloras, se así o consideran vostedes oportuno, para regulamento. Neste caso, vostedes tamén falaron, entendo eu, da ordenanza. Non sei se despois haberá lugar a debate, porque, polo que parece a vostedes, o que máis lle preocupa é que se cobre por este servizo, non? Bueno, eu gustaríame saber que concellos de Galicia teñen servicio de madrugadores, servicio de tardes divertidas ou semellante, servicio durante todo o verán, non 15 días. Aclaremos unha cousa: o campamento de verán que funcionaba ben, vostedes non era un servicio de conciliación, porque o verán non ten 15 días, aclaremos eso, e vostedes saben perfectamente, este é un servicio de conciliación, vale? Entón, claro, se non se presta o servicio, non fai falta cobrar por ele, pero mire, o servicio de concilia ten, acorde ao informe de intervención, gastos previsibles de máis de 80.000 euros. Vale? E con estes prezos, que eu non coñezo ningún concello de Galicia, non o coñezo, e teño tamén, digamos, coñecemento por parte familiar destes temas, que teñan os prezos máis baixos que estes. Por certo, se hai problemas que teñen, familias que teñen problemas económicos, un informe do Departamento de Servicios Sociais do Concello poden ter exención, non pagar. Hai bonificacións de tal maneira que se varios irmáns de xeito simultáneo utilizan un servizo, o segundo e sucesivos teñen un desconto do 50%, e se vai ao mesmo tempo o servicio de madrugadores e tardes divertidas, hai unha bonificación do 50%. Bueno, entón, eu non coñezo, repito, ningún lugar onde haxa uns prezos onde as familias teñen que soportar uns prezos máis baixos que este. Pode haber, non o digo, non o coñecemos. Creemos que son razonables, creemos que son adecuados. E, dicía, que temos un gasto previsible de 83.000 euros e uns ingresos previsibles, sempre unha media, hai que ser cautos, de 21.600 euros. Eso quere dicir que temos un grado de cobertura de 26%. Eso quere dicir que o resto, claro, temos que poñer con recursos propios, menos, neste caso, 12.000 euros que temos da Xunta de Galicia polo servicio de igualdade. É dicir, temos que cubrir o 60% do gasto. Claro, pero que agora temos un gasto moito máis elevado e ofrecemos un servicio como é debido. E despois, o que xa non entendo é que vostedes nos digan que vostedes cobran, pero ademais incumplen a regla de gasto. Claro, por qué? Porque imos a ter un gasto maior, efectivamente, imos a ter que soportar ahora 49.800 cartos. A ver, unha cousa ou outra, claro. O sea, nos din, ahora van a cobrar, por un servicio que antes non se cobraba. Pero ao mesmo tempo nos din, é que gastan ustedes demais. Pois se non cobramos, gastaremos ainda máis, e incumpliremos máis ainda a regla. Se prestamos servizos, temos que establecer unhas vías para, por menos, cofinanciar. Xa digo, o grado de cobertura dos usuarios alcanza 26% en Confilia. Por tanto, eu creo que é unha certa incoherencia. En canto ás apreciacións que fai a portavoz do BNG, empezar por unha, efectivamente, seguramente a palabra que vostede apuntou, discapacidade non é máis adecuada. Persoas con discapacidade funcional pode ser por si sin ningún tipo de problema, e as dúbidas que eu entendo que vostede apunta, pois
que nós fomos asesorados por nosos servicios técnicos, é dicir, 2 horas antes de que comece, digamos, o servicio de madrugadores non pode ser máis de 2 horas antes de que comece o período lectivo, nos podemos consultar, vostede pode facer a alegación, reunimos outra vez. Se non estamos no certo, tratamos de buscar a vía para ampliar ese horario. Non hai ningún tipo de problema. E o mismo con a cuestión de tardes divertidas en suño, se ven, xa temos un informe, justamente por iso puxo, que a partir de maio o número de usuarios en tardes divertidas cae de forma moi evidente, actualmente xa. Actualmente. Vale, ese é o que temos. E, por tanto, pero podes estudar? Non te todo. Con isto, eu non sei se a conselleira de Igualdade de Benestar quere facer algún matiz máis sobre o que xa se apuntou. Bueno, solo simplemente decir que no caso de que non teñen referencia de que as persoas do Concello que necesitan máis servicios de conciliación que os que xa había actualmente, nos que sí que fixemos enquisas as persoas que poden ser potencialmente usuarias. Temos aquí unha pregunta na que se lle formula se teñen dificultades para compatibilizar o seu traballo coas súas responsabilidades familiares. Un 80% das persoas enquisadas contesta que si teñen algunha dificultade, bastante dificultade ou moita dificultade. Entón, eso é consecuencia de que os servicios que se ofrecían ao momento non eran... Eu dicía que nós non tivemos acceso a esa documentación, non que non houvese. Non consta no centro. Vale, por ahora tenemos este acceso, tenemos este documento. Ten algo que dicir? Si, quería puntualizar que algunhas cousas. Cando fixen a conta do que lle costaría a unha familia minorista, por suposto que xa están esas contas feitas aplicando todas as bonificacións das que vostede fala. Eu creo que non me entendeu ben dúas cousas que dixen. A nós non é o que máis nos preocupa que cobren, a nós o que nos preocupa é que deixen fora dun servicio xa existente a xente que o estaba utilizando que o mellor non pode pagalo, non que cobren por eles. E outra cousa que vostede penso que tampouco me entendeu foi o que lle dixen da regra de gasto. Evidentemente, canto máis gasto haxa, a regra de gasto aumentará, eso é impepinable. Pero o que eu quero dicir é que ese aumento de gasto, ese incumprimento, hai que contrarrestarlo. O que lle dixen foi que se tiven vostedes pensadas as medidas a tomar para contrarrestar ese incumprimento que non se produza unha inestabilidade financiera no Concello. Non, evidentemente, sei que se vai a subir facendo máis gasto, por suposto, pero ten que haber unhas medidas que o contrarresten. É o que lle dixen, non o que vostede entendeu. Bueno. Non sei se quere apuntar algo. Sí, en canto, bueno, se tamén estarían de preguntar, se tamén estarían dispostos a ratificar o punto ao que facía referencia no que un fillo maior de idade non computaría. A ver, eu creo que iso se pode sustanciar, María, nesas alegacións. Eu, sinceramente, non teríamos ningún problema, pero que non sabemos se é acorde á legalidade ou normativa existente ou por que motivo non se inclúe desa maneira. Parece-nos unha cuestión moi específica que quen ten coñecementos técnicos sobre a cuestión pode aclarar. Eu creo que se no seu momento se pode falar e se é posible, pois se plantexa unha alegación nese sentido. E en canto ao baremo que establecen para poder acceder a dichos servicios, tamén podemos presentar alegacións, entendo. Sobre todo. Vale. Eu creo que xa podemos proceder á votación. Votos a favor do regulamento, da aprobación inicial do regulamento dos servicios de conciliación ou desconcilia. Votos en contra. Abstencións. Apróbase, por tanto, inicialmente este
regulamentos. Vale. Vou me desfacendo del papel, porque son moitos. Non me vou desfacer del papel. Segundo, bueno, cuarto punto. Aprobación se procede inicial do regulamento do punto de atención á infancia. Bueno, movemos agora cara ao punto de atención á infancia. Ben. Vou coller os papeles, Que pretendemos? Bueno, as precisións iniciais son as mesmas. O que pretendemos é ampliar servizos. Básicamente, que o punto de atención á infancia funcione como unha escola infantil. Por certo, a realidade que xa é mayoritaria en todos os concellos que teñen punto de atención á infancia. Isto é algo que acreditaron os servizos de educación familiar deste concello. A maioría dos puntos de atención á infancia comenzaron funcionando como seguía funcionando o noso, pero xa pasaron a funcionar como unha escola infantil. É unha escola infantil, ou eso que implica? Bueno, pues basicamente a modificación que pretendemos facer, neste caso unha modificación que os rapaces poden estar hasta 40 horas a semana, que o centro este aberto de 8 a 7 da tarde, de 8 da mañá a 7 da tarde de maneira ininterrumpida, por 12 meses do ano, que evidentemente, asa un período de inscripcións como en calquera escola infantil, temos 20 plazas, actualmente tamén como máximo eran 20 plazas, as que podían, ou 20 persoas que podían, 20 nenos que podían estar simultaneamente. Haberá un sistema, repito, de inscripción, e haberá 20 plazas a tempo completo, evidentemente. Se houbera menos ou houbera tempo parcial, pois poderían ser máis usuarios que estes 20. Por tanto, creemos que isto é unha necesidade demandada de moito tempo. Creemos que o servicio que prestaba actualmente o PAI non cubría as necesidades, sobre todo das familias traballadoras que non tiñan garantido que podían deixar os seus rapaces no PAI, e moitos nos últimos anos se viron na obriga de desplazarse a outros concellos para ter un servicio de escola infantil, o cal tamén axudou, sen dúbida, ou non axudou nada que outra recuperar a población, ou axudou a que perdera ainda máis poboación, e por ese motivo nós queremos intentaremos tratar de enmendar esta situación. Isto implica, xa tamén o comento, un esforzo económico importante. Entre outras cousas, implica contratar a 2 persoas máis para telo aberto ininterrumpidamente. 2 persoas, non ten unha delas, posiblemente non sea a tempo completo, e, de novo, tamén implica, supoño que xa podemos falar agora disso, uns prezos públicos. Como en calquera escola infantil, comezando polas escolas infantís da Xunta de Galicia, as galiñas azuis. Por certo, esa apunto, esa variante, inspección da Xunta de Galicia, que é que regula o funcionamento dos PAI e das escolas infantís, suxire, entre comillas, vehementemente, e suxerire, xa sabemos, que tense que establecer uns prezos equiparables aos das galiñas azuis para o funcionamento dos PAIs, tal como queremos que funcione nós, como queremos que funcione, como unha escola infantil. Eso que quede claro. Por tanto, a ordenanza fiscal construíse exactamente igual, ou construíse sobre os prezos das galiñas azuis, con uns prezos que van acorde aos tramos de renda, no que nós, eso sí, vamos a incluir unha rebaixa no custe de cada tramo do 10%, derivado da situación de declive socioeconómico que ten, de declive demográfico, perdón, que ten o concello. É dicir, vamos a ter prezos máis baratos que os dunha escola infantil da Xunta de Galicia, un 10% máis baratos. Iso é o que queremos facer. Seguramente haberá máis cuestións que comentar, pero ten a palabra agora o Partido Popular.
proposta de regulamento ven sendo máis do mesmo do que xa falábamos antes. Queremos dicir, ao igual que no punto anterior, que o Concello debe axudar a conciliación familiar e laboral. Nese sentido, apuntaremos que o PAI, como actualmente está funcionando, xurdeu como resposta ás necesidades mostradas polos veciños naquel momento, que preferían que funcionara deste xeito e que fora gratuito. Aceptamos que quizáis esas necesidades dos usuarios puderon variar dende aquela. Repito que vostedes indican no anuncio web que publicaron na página do Concello que é polas novas e máis crecentes demandas de máis horas de atención aos servicios. Antes decía que non tiñamos constancia, pero agora, bueno, pues xa temos algo que atermos. Pero a nós o que máis nos preocupa da aplicación deste novo regulamento e dos prezos públicos que veñen asociados con ele é que de entrar en vigor vostedes estarían ofrecendo un servizo de 20 prazas fijas para quen puidera que ser apagadas, pero ao mesmo tempo estarían eliminando un servizo xa existente que viñan utilizando moitas máis familias que deste xeito quedarían fora. Entre outras cousas, ben ou porque non poden pagar ou porque precisan deixar os seus fillos únicamente en ocasións puntuais ou durante menos tempo. O peor é que de poñerse a funcionar o PAI tal como vostedes propoñen, estas últimas familias quedarían sin ninguna outra opción por o cuidado dos seus rapaces nesas ocasións en que o necesitan, cando ata agora viñan facendo co servizo existente e ademais de balda. Porque debemos señalar que cos prezos propostos no novo regulamento, por poñer un exemplo, unha familia de Outes con un fillo que ia levar ao pai a jornada completa e que teña unha renda per cápita mensual da unidade familiar de 807 euros, teria que pagar 147,05 euros ao mes. Perdone a matiz. Dixen. Unha renda per cápita mensual da unidade familiar. Entendeste, non? Sí. Que sería un 10% menos no caso de que descenda a poboación no concepto. Ben, en canto á repercusión da implantación deste servicio na xestión económica do Concello, dicimos o mesmo que no punto anterior, que esperamos que tamén para isto teñan as medidas necesarias para poder contrarrestar o seguro incumprimento da regra de gasto e da estabilidade orzamentaria, que tamén neste expediente está reflexado nos informes de intervención. E chegado xa a este punto, o que nos gustaría é facer unha reflexión de carácter xeral, porque creemos que seguindo esta tendencia de eliminar indiscriminadamente servicios gratuitos e cobrando por todo, podes chegar a crear unha diferencia social dentro do Concello, e nós non quixésemos que Outes fose un lugar onde os fillos que teñen máis medios económicos podan acceder a todo e os máis desfavorecidos non podan gozar desta situación, porque se sumamos os prezos dos servizos que vimos a mencionar, pois outra vez lle porei un exemplo, unha familia media de Outes, por exemplo, con dous pais mileuristas e dous fillos, un entre 0 e 3 anos e o outro de edade escolar, por enviar o pequeno ao pai, o grande a madrugadoras e a tardes divertidas, as actividades das vacacións, e poñamos que un mes ao campamento, xa que non vai a todo o tempo que se oferta. Pois poderían chegar a ter un gasto mensual, xa coas bonificacións que as calculo sempre que fago estas cousas, pois un gasto de uns 170 euros ao mes, e a nos parecenos que non todas as familias poden dispoñer facilmente desta cantidade. Por lo tanto, gustaríanos que se fose moi prudente con este tipo de actuacións. Rematou vostede? Sí. Ten a palabra o traballo delegado. Bueno, pues, nós sí pensamos que o PAI era un servicio deficitario que, cando menos, non axudou a que moitas das familias decidiran establecer a súa vivenda ou quedarse a vivir en Outes. Si somos coñecedores de que é o servicio o da escola infantil moi demandado polas familias a hora de conciliar o que é a súa jornada laboral coa súa vida familiar.
pero hai cousas que nos chaman a atención. Os que presentan un pai, en realidad, con unha ordenanza de escola infantil. E logo, en canto ao horario, outra vez, 8 da mañá podemos, pode parecernos máis ou menos limitados, tendo en conta que son nenos de 0 a 3 anos, pero as 19 horas parecenos un horario un pouco reducido demais a hora da conciliación laboral. Igual que no tema de autoesconcilia, creemos que sería de agradecer o feito de poder aportar alegacións e mellorar un servicio que, se nos consta, é demandado e necesario neste concello se queremos fixar poboación e, sobre todo, poboación suave. Moi ben. O portavoz do Partido Socialista, por favor. Nós si estamos de acordo, máis levamos no noso programa de facer unha escola infantil, de dar ese servicio. Sin embargo, eu preguntei o outro día por que un 10% e non algo máis. A súa resposta, pois é porque lle veu así nese momento. Non sei se o colleu contento ou se o colleu triste, pero que si estou seguro é que os usuarios lles gustaría que estuvera usted de festa nese momento, para poder darle maior porcentaje de desconto ás escolas infantil. Simplemente. Preguntou eso. Preguntou vostede. Vale. Bueno, contestes a esta última cuestión. Porque vamos a ver. Hai un tema que é necesario comentar. Porque efectivamente antes se me esqueceu, te pido disculpas por iso. Todos estes, o procedimento que dicen que ten que ir a aprobación do BOP, a entrada de delegacións, etc. Neste caso, no caso do pai, logo ten que ir a aprobación de inspección por parte da Xunta de Galicia. O regulamento é ordenado. Ten que ir. Se non aproban, ven de volta. Non podemos aplicar. Nós, evidentemente, sabendo iso, xa enviamos estes borradores á inspección para que nos den a súa opinión. É o que nos dixeron, ollo, porque os prezos son un elemento importante. E a Xunta de Galicia está insistindo en que os prezos non poden estar por debaixo dos que establece a Xunta de Galicia para as escolas infantiles. Para as galiñas. Non poden estar. Nós discurrimos, entre comillas, un pequeno truco e dicir, vamos a ver. Agarrarse a cuestión de que no Concello de Outes temos menos renda e, por tanto, necesitaríamos menor prezo, xa digo que non vale. Non vale porque, se vostedes se dan conta, os prezos establecen por tramos de renda. Entón, se nós temos menos renda, estaremos nun tramo máis baixo, pagaremos menos. Por aí queda todo claro. Non? Por tanto, que criterio ou que elemento pode facer que os nosos prezos sean un pouco máis baratos para non adensarnos demasiado tampouco deso que nos di a Xunta de Galicia? Pois sí, temos un declive socioeconómico, un declive poboacional. Estamos perdendo poboación. Nós necesitamos este servizo para fixar poboación, non só para atender eses problemas de conciliación, que tamén, evidentemente, serán para fixar poboación. Entón, agarrámonos a isto. Pasamos xa me mira, pusemos esta reducción do 10%, mentras o Concello teña unha situación de perda poboacional, a ver que lles parece. E nos deron, ok. Non foi importante unha cuestión. Se vostede considera que o 20% sería máis interesante, ten vostede a posibilidade de facer esa alegación, estudámola, mirámola, mesmo o consultamos, como que teníamos que consultar, e vemos, pero a filosofía é esa, non queren que sean dos prezos das escolas secundarias. Vexo que a vostedes, efectivamente, é un problema. Non sei o que queren que lle diga. Unha vez que comentei isto, que a Xunta de Galicia non se insiste neso, o que lle digo é que se dirixe a vostede ao seu partido, que non goberna a Xunta de Galicia, que vai deixar moita xente fora deste servizo, porque hai moita xente que non pode pagar isto nas escolas infantís. Que vaya vostede, perdone, xunto a
súa compañeira e alcaldesa de Lousame, que ten exactamente unha ordenanza idéntica a nosa para o seu pai, é un pai, porque a maioría dos pais, volvo a dicir, xa funciona como escola infantil, idéntico, só que non o ten actualizado en 1969, como é de 2016, son 164, pero nós temos un 10% menos, por tanto, tenemos un precio inferior a Lousame, e diga, oi, que está deixando fora a parte da tua población máis necesitada, que é isto? Que política de dereitas é iso? Díganlle vostedes. Entón, home, despois que vostede me diga, é que unha familia mileurista con dous rapaces, con dúas persoas que son mileuristas, non? Cobran 2.000 e pico euros ao mes, que vayan a pagar, ao final que vai a costar 170 euros ao mes, ter servizo de madrugadores, servizo de concilio, servizo de tarde divertido, campamento de verano, e ter un neno, posiblemente tamén, na escola infantil, 170 euros, que teña todos estes servizos, home, pois, a mí parece un razonable. E isto é o que queremos, justamente. Isto é o que queremos. Por eso é importante tamén, eu entendo que vostede dé os datos como lle interesa dar, non? A renta per cápita. Pero unha familia de 3 unidades con a renta per cápita de 800 euros recibe ao mes toda a familia 2.400 euros ao mes. 2.400. Vale? E non hai tantas familias que reciban esas cantidades. Entón, en fin, é distinto aos 800 euros. Eu creo que está bastante claro, eu creo que é un servicio importante, un servicio necesario. De novo, nos fixemos un... Vai a dicir, hombre, eso non lo sabíamos, bueno, fixemos un traballo tamén en Quisa para saber entre os potenciais usuarios da escola infantil para saber que tipo de servicio quererían e se estarían dispostos a pagar. O 96% dos que contestaron 25 familias, estarían dispostos a pagar. O 96%. Bueno, eu creo que nos achegamos bastantes preferencias recibidas. E nada máis. Bueno, cando me falaba da familia mileurista, evidentemente, poñalle o exemplo do que pagaría unha familia mileurista. Es que vostede recorda, dicen que non todas as familias poderían facer frente a iso, porque hai familias que non son mileuristas, son menos que mileuristas. E esas familias son as que nos preocupan a nos. En canto ao que nos dice, falamos os nosos familias, onde nos dicen, se vostedes fixaran unha escola infantil, pois, pareceríamos ben, que cobraran os prezos da escola infantil, pero o que van a facer vostedes é algo que non é unha escola infantil. Non é unha escola infantil, ni estruturalmente, ni conceptualmente. Outro tema. As alegacións estas que se poden facer, parece que se poden facer, porque digo ustedes, non poden facer por lei, todas aqueles que poden estar claro, por saber non entender. Pois non teño así moito máis que dicir, que a renda per cápita, porque a unidade familiar, sino así, porque se chama así, non por outra cousa, chamase así. Correcto. Matou vostede? Claro, a alcaldesa de Lousame xa falarei cando me parece, non cando vostede me diga. Por suposto. Ten algo que... Vostede, son unha pregunta, vostedes, o compromiso por outros, igual que o PSOE, igual que o BNG, levaba no seu programa unha escola infantil. Entendemos que con isto renuncia á escola infantil? Son preguntas maiores. Preguntou vostede? Sí, sí. Non renunciamos. Nós xa falamos do feito en un momento cos servizos, co consorcio e hai a posibilidade, non agora, tamén xa non lo dixeron, nestes momentos, de convertir, volvería a posibilidade de convertir este país nunha escola infantil. Pero xa estaríamos dando pasos en ese sentido. Xa estaríamos dando pasos nese sentido. Pero, bueno, nos agora mesmo resulta moito máis rápido por múltiples cuestións, xa que temos un pai transformado e prestar exactamente servicios moi parecidos aos que presta unha escola infantil. Como fan, por certo, repito, a grande maioría dos concellos que empezaron tendo un pai e agora prestan ou teñen un pai ampliado. E creo que pouco máis. Bueno, simplemente comentar, por tanto, non renunciamos,
que quede claro, non renunciamos, seguiremos insistindo, pero, mentras, estamos traballando con un pai equiparable á escola infantil. Simplemente dicirles, as persoas con menos renda, que está, cando unha familia teña unha renda per cápita inferior ao 30% do emprego, non paga absolutamente nada. Non, perdón, inferior ao 50% do emprego. Non paga absolutamente nada. Entón, bueno, sabemos que é, digamos, para os casos justamente que máis se precisa. Pero iso se establece a propia normativa. Bueno, non imos a continuar. Se parece que votamos. Perdón. Perdón, desculpa. Desculpa, pensei que... Sí, é que me fixo a pregunta e xa me lancei. Como trato tan ben, non xa. A veces sí. Procuro ser bo con todo o mundo. Vexo que fan vostedes moitas enquisas e eu neste tema sinto que non houbera feito unha enquisa sobre o porcentaxe de bonificación. Porque eu creo que se usted lle manda a Xunta de Galicia un 20 e lle din que non, pois despois mande un 15 ou un 10 a ver se lo acaba. Pero non un 10 directamente. Eso é a miña opinión. Ao mellor só E agora podemos pasar Ao algo mellor só fixemos. se vostede quer. Bueno, vale, pois vamos a votar. Votos a favor da aprobación inicial da regulamento do PAI. Votos en contra. Abstencións. Moi ben. Eu non sei se vale a pena, na medida en que, xunto co regulamento, xa se discutiu a ordenanza. Bueno, evidentemente temos que votarla, non? Pero vale a pena iniciar debate sobre as ordenanzas fiscais do PAI e volver a falar do mismo, que coincide. Pasamos a votalas conjuntamente, ou, bueno, temos que votar punto por punto, pero, bueno, aprobación inicial da ordenanza fiscal que regula o PAI, contra o prezo público do punto de infante, votos a favor, votos en contra, abstencións, e a aprobación da ordenanza fiscal que regula os servizos de conciliación ou desconciliación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Pasamos entón ao seguinte punto, actividade de control. Actividade de control, como aparece en primeiro lugar as mocións. Vamos a ver, non tive a oportunidade, non quería comentar antes por todo o Partido Socialista. O outro día na comisión quedáramos en toda a moción que vostede presentou fora de tempo, no sentido que xa estaba convocada a comisión, se poidera debatir. Quedamos en que sí, pero a forma máis correcta de introducirla agora no pleno é aprobando a ausencia. Vense xa, ou debe ser aclarado que o facemos desta maneira porque utilizamos o acordo que por uns minutos, bueno, pues, non é unha pena que non se poida discutir porque, ou debatir esta moción, non porque cumpla agora co requisito da ausencia, porque a ausencia é, pues, se sucede algo que se convoca o pleno e que se produce o pleno, sobre algo que necesita ser debatido, non? Isto é a ausencia. Entón, con isto, queremos dicir que, bueno, pues, tenemos que votar inicialmente a ausencia e logo vostede pode presentar a moción. Votamos a ausencia desta moción, ainda que o hai que... Pero a justificación da ausencia neste caso é a que acabo de comentar, non? Entón, se lles parece, vamos a aprobar a ausencia en primeiro lugar, na que non se está ausente, e despois vostedes a referencia a gente a presentar a moción. Votamos a ausencia. Votos a favor da ausencia. E agora ten vostede, unha vez que votamos a ausencia, a palabra para defender esta moción.
voulle preguntando, non sei se primeiro vai a ausencia, ausente ou as que están plantes. No, primeiro Primeiro, xa se defende esta, sí? Sí. Primeiro son as mocións. O Grupo Municipal do PSOE quere presentar ao Pleno da Corporación unha moción para o seu debate e aprobación. A día de hoxe, un dos problemas da saúde na nosa sociedade é o da morte súbita, que en calquera momento nos pode afectar a todos. Vivimos na sociedade do estrés e, por lo tanto, o risco que nos afecte a calquera de nós en calquera momento. Estamos a falar de conseguir 2 ou 3 desfibriladores para o Concello, que se poderían instalar nos 2 centros educativos, no complexo deportivo do Conchido e incluso na piscina municipal, ainda que os lugares de instalación deixámoslo a consenso dos grupos municipais. Está demostrado que a utilización dun desfibrilador a tempo pode supoñer menos lesións cerebrais e incluso a diferencia real entre a vida e a morte. Eu pregunto-lles a vostedes canto vale unha vida. No Partido Socialista entendemos que hai que poñer os medios oportunos para a prevención e, se chegado o caso, conseguimos con isto salvar unha soa vida, teríamos conseguido o obxectivo proposto. Dende o Partido Socialista non creemos que o custo destes aparatos que rondan os 1.000 euros ese impedimento para a súa instalación, porque cada vez se están dando máis casos de paradas, incluso en deportistas de élite e tamén na xente normal. É por isto que o Partido Socialista de Outes propón o seguinte acordo para a súa aprobación: asumir o compromiso urxente a levar a cabo antes de 3 meses de dotar ao Concello de ditos desfibriladores automáticos para a súa instalación nas dependencias acordadas e ofrecer a formación necesaria a todos os traballadores dos centros para que podan usar ditos sistemas en caso de emerxencia. Pregunto vostede? Sí. Vale. Ten a palabra a portavoz do E ben, pois, ata onde nos podemos saber, neste momento, a agrupación de voluntarios de protección civil conta con un desfibrilador que foi dotado en base a un convenio firmado por este Concello coa Xunta de Galicia. E sabemos que en un determinado momento a presenza dun aparato deste tipo, xunto con personal cualificado para usalo, pode salvar unha vida. E por iso vemos ben que o Concello conte con máis desfibriladores e ofreza a formación necesaria para que poidan ser usados coas debidas garantías de coñecemento polos traballadores dos centros, onde pensamos que deben ser os técnicos competentes de protección civil que recomenden onde deben ser instalados estes aparatos. Moi ben. Ten a palabra por favor do Venegas. Bueno, a nós tamén nos parece importante que a dotación dos desfibriladores destes dispositivos en moitos dos emplazamentos aos que facía referencia o compañeiro do PSOE. Si tamén recomendar a formación do persoal que este nas instalacións onde se vayan a implantar. E, por lo tanto, non temos si vamos a votar. Moi ben, bueno, pois por a nosa banda o grupo de goberno tamén está de acordo co contido e co acordo que se pretende chegar con esta moción. Efectivamente, actualmente temos un desfibrilador que está, ademais, situado no polideportivo. Fai pouco houve unha xornada de formación por parte de persoal de protección civil no propio colexio, non? Porque tamén está cerca do colexio. En calquer caso, entendemos que sería necesario que houbera este tipo de aparatos e que houbera xente coa formación necesaria para usalos noutros lugares do Concello,
e, por tanto, tamén aprobaremos ou daremos o visto bo ou daremos a aprobación a esta moción. Si se hai algo máis que dicir. Votos a favor. Aprobamos por unanimidade. Moi ben. Despois temos 3 mocións presentadas polo BNG. Bueno, a orde, a verdade é que había aquí unha orde aquí, pero non sei se... Bueno, pois a primeira sería da bolsa de vivenda, se te parece ben. Para o Grupo Municipal de Benegán, ao ver o establecido na Lei de Administración Local de Galicia, formula para o seu debate a aprobación polo Pleno da Corporación da seguinte moción. O Concello de Outes é o que máis habitantes perde en toda a redonda. Esta sangría demográfica é debida non só ao vellentamento da nosa poboación, senón tamén a grande porcentaxe de veciñanza que, por non atopar emprego, se ve obrigado a emigrar e a buscarse a outros municipios. Ante esta situación, a nosa corporación debe facerse responsable e actuar para tentar frear dentro das súas capacidades e competencias esta pérdida continua. Un dos problemas principais que adoita atoparse a xente cando quere vivir no noso concello é a gran dificultade para atopar unha vivenda para alugar. Algo paradigmático, xa que no noso concello conta con moitísimas vivendas baleiras. O BNG propón, por tanto, a creación dunha bolsa de vivenda local que aúne toda a vivenda disponible para aluguer e incluso tamén para compra. Esta bolsa deberá facerse pública nun apartado visible da web do Concello e estar sempre a disposición dos usuarios. O Concello debe tentar tamén poñer todas as vías que sexan posibles para animar os propietarios a que poñen a disposición as vivendas baleiras. En base ao exposto, propónse o Pleno da Corporación Municipal de Outes a adopción do seguinte acordo: que o Goberno local, logo dos trámites necesarios, desenvolva unha bolsa de vivenda local e que se analice a posibilidade de crear unha partida para dotar de axudas ao aluguer as persoas menores de 35 anos apostando polo asentamento poboacional. Hasta aí. Ben, ten a palabra o portavoz. Pois o noso grupo cree que dende o Concello as medidas que se deben tomar para frear o descenso poboacional xirán fundamentalmente en torno a 3 eixos: prestar servizos municipais, ter boas comunicacións e ter fácil acceso á vivenda. Ainda que non estamos seguros de que o xeito máis eficaz para conseguir este último punto sexa ter unha bolsa de aluguer municipal. Como tamén creemos que as eventuais axudas ao respecto non deberían restringirse a menores de 35 anos, senón que deberían ampliarse a outras causas para máis desfavorecidas que eso. Está? Sí, está. Palabra, por favor, Con respecto a esta moción, direi antes de nada que a perda de poboación en Galiza é generalizada, ainda que máis acentuada nunhas zonas que noutras. O certo é que Galicia perdeu cerca de 50.000 habitantes nos últimos 5 anos. No noso concello pasamos de 10.000 no ano 91 a 6.400 no ano 2018 e a sangría non se detén, perdendo unha media de 140 veciños anualmente. Pero teño que dirixirme ao BNG e dicirlle que non é certo, como dicides no segundo parágrafo, que a corporación teña que facerse responsable desta perda, porque eu formo parte da corporación e non me sinto culpable. Por outra banda, non creo que sexa difícil alugar un piso ou unha casa en Outes. Non me parece urxente, entre comillas, a creación dunha bolsa de aluguer, porque, como dixen outro día na comisión, vexo algo complicado.
No que estou totalmente de acordo cos compañeiros do BNG é a segunda proposta, ainda que creo que foron moi benévolos ca súa redacción, pois din que se analice a posibilidade de crear unha partida. Nós, Partido Socialista, si creemos necesaria a creación das axudas ao aluguer. Dito isto, vou apoiar favorablemente a moción inteira do BNG. Bueno, dentro do grupo de goberno, evidentemente, somos conscientes e nos preocupa o problema de perda de poboación de Tenontes. Temos indicios, serán a verdade non obxectivados, de que efectivamente, habendo moita vivenda baleira, hai persoas que queren alugar e non atopan unha vivenda, posiblemente porque as vivendas estean nun estado non adecuado ou por os motivos que sexan, que efectivamente o mercado aí non está funcionando adecuadamente e que, na medida que pretendemos que outros pare a sangría poblacional, pois esta medida pode ser interesante. Nos estamos, efectos, levamos un tempo traballando en algo moi semellante que cumple con este propón, que é a adhesión ao convenio de colaboración entre o Instituto Galega de Vivenda Sola e a Federación Galega de Municipios e Provincias, a FEGAM, justamente para desenvolver o programa de vivendas baleiras, que é un programa que se leva funcionando desde 2015, hai concellos mesmo da redonda que están adheridos, que implica que efectivamente despois se crea unha bolsa de vivendas a nivel local para favorecer o aluguer. Creemos que desa maneira se pode efectivamente facer efectivo este acordo e, por tanto, tamén vamos a votar a favor e analizaremos como aquí se apunta a posibilidade de dotar axudas ao aluguer as persoas menores de 35 anos e, se posible, a outros colectivos que así o precisen. Non sei se ten algo que comentar portavoz do BNG. Bueno, eu, ante a puntualización que fixo o compañero do PSOE, na redacción, efectivamente, dicimos que se debe facer responsable. Entendemos que, máis que facerse responsable, ou que teñamos que ser responsables, pois que debemos sentirnos responsables a hora de que formamos parte desta corporación e, por lo tanto, debemos buscar as maneiras de frear este despoboamento. E efectivamente, hai moita xente que quere vivir neste concello e que non atopa vivendas para alugar. E un dos grandes problemas, moitas delas apunta vostede que poden estar en mal estado, nós non creemos que sea só eso, haberá algúns que estén en mal estado, pero sinceramente que a xente vive fora, entón están emigrados, a ver se nos entendemos. Entón non teñen a opción de, pois, a vivenda que queda aquí, poñela a aluguer. Entendemos que o fin da moción é que como corporación debemos intentar facer todo o posible para frear este despoboamento no noso concello e intentar que se revirta. Moi ben, non sei se queren engadir algo máis no Partido Popular, Partido Socialista. Sí. Vamos a ver, acabo de enterar de que ustedes, o grupo de goberno, xa estuvo a través do Instituto Galego de Vivenda Sola e da FEGAM valorando o da creación da bolsa de vivenda. A ver, creo que se vostede ten esa información, debería poñer encima da mesa o día da Comisión de Servicios para eu poder valorar ou dar a miña opinión sobre que temos outra posibilidade enriba da mesa. Eu acabo de enterar. Eu acabo de decirle aquí aos compañeiros, por outra banda, non creo que sea difícil alugar un piso
non me parece urgente a creación dunha bolsa de aluguer. Eu podo dicir que podo esperar a información que ten vostede a chegar a un acordo a través de No, está ben, se me explico. o que quero é que, se vostede ten información de que xa tratou deste tema con institucións, que non la vea. A ver, vamos a ver, penso que dicen que estamos estudando a adhesión a un convenio que existe, un convenio entre a FEGAM e o Instituto de Aluguer de Vivendas que justamente busca a creación dun programa de aluguer de vivendas en Madrid. Estamos estudando, espera un segundo, estamos estudando. Entón, non fixemos aínda ninguna xestión, e en calquera caso, a existencia dese programa sabe como pode saber calquera de vostede. Por tanto, que quere que lle diga? Isto xa leva de publicado de 2015. E nos dicimos que nos parece unha boa vía, nada máis. Creemos que non é unha cuestión crucial que nos deberíamos poñer arriba da mesa na comisión de servizo. Creemos que, para nós, parecenos, por poderlo, unha vía é dar cauce á aprobación ou nos dá a posibilidad de aprobar esta moción, ademais, ou de cumprir o acordo desta moción, nada máis. Eu creo que non hai nada que agachar, nin nada que... Hai un matiz. Agora acaba de dicir que están estudiando, non que tuveron reunión co Cafegán. Pero dixen antes que tuveron reunión co Cafegán. O mellor, se o dixen foi un lapsus lingua. Non lo sei. Ou eu entendí. Vale, pode ser. Pero refírome que se vostede ten información de algúns puntos de mocións que se pagan, que a mí, que vostede é o meu alcalde, que me dé a información que usted tenga en seu concello. Pero, en fin, non me vou presentar agora, creo que estamos debatindo unha moción que o BNG presenta e nós estamos votos a favor desta moción. Aprobado por unha... A seguinte moción que nós temos aquí, a do Monte da Pena. Monte da Pena. Bueno, pois o grupo BNG quere presentar dentro deste pleno a seguinte moción. O Monte da Pena é un paraxe natural do noso concello de suma importancia natural, histórica e paisaxística. Despois de todo o dano, incendios e roubo de pedras que se produciu durante moitos anos, aínda se conservan importantes restos arqueolóxicos, como son tres magmas. O seu pé do punto do seu destino e dúas na parte baixa dos penedos e nos chans da Millareira e no alto de Pedrouzo a menos de 500 metros das outras dúas na súa área de dominio. A Medoña, el Tabreado e o Gallardo. A súa posición e elevación estratégica que permite ver as dúas marxes da ría de Muros e Noia, dende o Castro de Baroña ata Montelouro, por entre os montes do Confurco, na parroquia de Talla, en Lousame, deixa ver un anaquiño de mar fronte á costa de Carril, na ría da Arousa, e a imponente cordilleira do Barbanza. Non é, por tanto, un punto paisaxístico calquera. Creemos que debería ser un punto de referencia á hora de atraer turismo a este concello e potencialo como tal. O seu valor arqueolóxico, paisaxístico e histórico é, por tanto, moi elevado. Creemos que, por tanto, que precisa dun mínimo de protección que non conta a día de hoxe. En base ao exposto, propónse o pleno da Corporación Municipal de Outes a adopción do seguinte acordo: que o Goberno analice no prazo dun mes, e aclaro o do prazo, posto que todos sabemos que aí está proxectado a ubicación dun parque eólico, por iso a ausencia, por iso
o que podemos considerar un prazo tan apremiante. A aprobación desta moción, un prazo para a aprobación desta moción, e ver cal será o mellor marco legal para candidatar a Monte da Pena para que sea incluído como espacio protegido na rede que se considere oportuna ou que consideren oportuna. Moi ben, ten a palabra o Partido Popular. Quixéramos únicamente apuntar que a protección dunha parte importante dos paraxes a que se refire esa moción xa está recollida no Plan Xeral de Ordenación Urbana que se aprobou no Concello de Ouzos no ano 2011, no mes de xaneiro. Está protegida a través da Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta de Galicia como área de protección integral de cautela de xacementos arqueolóxicos. Consta no tomo 2 do Plan Xeral de Rexión, creo que é o número 20, está aquí. Parte disso xa está protegido dese selo. Ten algo que dicir o representante do Partido Socialista? Sí. Que o Monte da Pena é unha paraxe excepcional está fora de toda dúbida. Xa que a súa posición deixa ver, como dixo o compañeiro, un espacio claramente pola súa altitud, como en toda a ría de Muros, en parte da Darousa. Que se conta que a xente subía ali en riba o día 24 de xullo para ver o resplandor dos fogos do Apóstolo. E supoño que aproveitarían para algo máis, pero bueno. É que debemos cuidar para que polo menos se manteña como está a día de hoxe. Pero se queremos que en algún momento poda ser un espacio protegido real, penso que debería, e refírome a vostedes outra vez, darle vostedes algo máis de tempo a este goberno, porque dende a miña humilde opinión nun mes non son capaces de facer nada para gestionar a súa inclusión e proteger o Monte da Pena como lle va. Está ben. Bueno, matou vostede. Bueno, empezo por este último punto. Eu non sei se acerta vostede a proposta que fai o Partido Socialista, por lo menos ampliar un mesiño máis para ter máis marxe ou non. Podemos estudiar a ampliación do margen de tempo, pero a ausencia xa aclarei polo que venía justificado. Creemos que debe ser, as sesións deben empezar tanto antes. A min, seguindo, pensei que non quero meter moito neso, pero seguindo o que apuntou o Partido Socialista, igual podemos pedir a protección dese espacio por motivos demográficos para apoiar a recuperación e a vitalidade demográfica do Concello. Pero bueno, creo que por aí non vai colar. Nós estamos de acordo, efectivamente, algún apuntou a portavoz do Partido Popular, se existe un certo grado de protección desta zona, pero ese non é obstáculo de que poidamos estudar e analizar se pode ampliar, digamos, a outros elementos, outros eidos, do ponto de vista das especies que poidan existir, especies naturais, flora, fauna, etc., a protección deste espacio. Por tanto, sabemos efectivamente que é limitado este mes, pero o prazo dun mes vamos a intentar facelo o antes posible e contar con un apoio profesional nese sentido para que, ver as posibilidades de que exista un marco de protección máis elevado para o Monte da Pena e a zona cercana ao Monte da Pena. Sí. Que non me quedou moi claro se ao final o prazo é un mes ou como que se papas teremos 2 meses máis. Non sei, tampouco me quedou claro, pero un mes creo que para ir empezando a xestión, non? Na moción aparece un mes, tenemos que recollera como tal.
Claro, é que estamos falando de analizar. Bueno, nós daremos pasos nun mes, daremos pasos efectivos nesta dirección, a pesar de que o portador do Partido Socialista manteña dúbidas ao respecto. Votos, por favor. Moción do BNG sobre vertedoiros incontrolados, creo. Sí. Bueno, o BNG, o abeiro do establecido na Lei de Administración Local de Galicia formula para o seu debate a aprobación polo Pleno da Corporación da seguinte moción. Toda a veciñanza coñece algún que outro lugar do noso concello no que se acumula lixo e outros enseres de maneira incontrolada e que atentan contra a salubridade dos espazos e da natureza. Por certo, un inciso, estaría ben que o concello dara exemplo. Exemplo de que? Sí. Retiraron vostedes as sardineiras do paseo do Freixo e non arribaron ao mellor sitio que tiralos no descampado. Mal vamos. Estes vertedoiros incontrolados, en ocasións situados en lugares protegidos, como pode ser o LIC Esteiro do Tambre, supoñen unha grave amenaza ao medio ambiente polo lixo que ali se tira e polo dano potencial que albergan, xa que moitos dos enseres descoidadas son electrodomésticos como frigoríficos que poden chegar a perder gases e líquidos altamente contaminantes. A Corporación debe buscar vías para frear esta situación e avanzar no ornato e salubridade do noso territorio. Unha boa medida foi crear o servicio de recollida para o punto limpo, mas non debemos quedarnos aí. Hai que avanzar e sancionar tamén nos casos que sean precisos. En base ao exposto, propónse ao Pleno da Corporación Municipal de Outes a adopción do seguinte acordo: que o Goberno, logo de consensuar coa oposición, elabore unha ordenanza que loite contra estas actitudes e que estableza sancións para os casos máis graves e proceda a retirada dos xa existentes. Bueno, eso non está no acordo. Non está no acordo, pero entendémoslo, non? Entendemos por que entendemos. Entendemos que se presentamos unha moción onde decimos que hai vertedoiros incontrolados, pues tenemos que hacer algo con ellos. O deixámonos ali. Bueno, vale. A representante do Partido Popular ten a palabra. Ben, efectivamente, consideramos un comportamento completamente antisocial e moi pouco respetuoso co medio ambiente a proliferación de vertedoiros incontrolados ao longo do noso concello. E creemos que se deben facer todos os esforzos precisos para controlar este asunto e que os responsables destes feitos asuman de algún xeito as consecuencias que se poden derivar destes actos tan pouco exemplares. E coincido coa representante do bloque no de que hai que dar exemplo, sobre todo porque esa as sardineras fixose diante dun cartel que pon prohibido verter lixo a sanción máxima, que un pouco, non o vexo ben porque tampouco va a pasar foto, pero son varios exemplos de lixo. E ten o pastor socialista que se está rindo, non sei por qué. Sí, perdón por ser. Ahora, estamos de acordo con que se elabore unha ordenanza para sancionar estas condutas incívicas. Ainda que sabemos que é imposible facer un control total destes vertidos en lugares que non corresponden. O convencemento de que deben depositarse nun punto limpo só se chega se a xente está concienciada. E isto é unha tarefa moi complicada. A maioría dos veciños non denunciamos porque se tomaría como unha falta de respeto, cando debería ser todo o contrario.
Deberíamos estar todos de acordo en que non queremos vertedoiros incontrolados e non denunciar, senón avisar as autoridades para que avisen os infractores e, en caso de reincidir, tomar outro tipo de medidas. Pódese volver a intentar por enésima vez con charlas, con folletos informativos, con bandos, pero sobre todo concienciando os veciños de que avisen no concello. Con todo isto que dixen, estou a favor da moción do BNG e o meu voto será favorable. Bueno, vamos a ver. Evidentemente, nos estamos preocupados por este problema, sabemos que existe e queremos lutar contra él. Evidentemente, desde sempre, non? Os vertedores incontrolados e, efectivamente, un comportamento incívico, etc. Eso estaremos todos de acordo, creo que non é... Pasa que aquí o que se pide é unha cousa concreta, vamos a ver. Que é que elaboremos unha ordenanza ao Concello, que agora é donde hai un pequeno desacordo, porque non creemos necesaria esa ordenanza. Ese é o que pensamos. Por qué? Porque se existe normativa que castiga eses comportamentos. Entón, por que imos crear nós unha ordenanza con todo o que se implica de traballo, de desenvolver desenvolver un marco reglamentario, etc., cando existe a Lei 22/2011 de 28 de xullo de residuos e solos contaminados e a Lei 10/2008 de 3 de novembro de residuos de Galicia, que justamente establece sancións. A primeira, a lei a nivel estatal, que poden ir dos 900 ao 1.790.000 euros en función da gravidade da infracción, e a lei 10 de 2008 de residuos de Galicia establece sancións chegando 600 aos 2 millóns de euros de infracción. E o Concello, que ten potestade e competencias para, digamos, actuar de oficio e actuar en defensiva e sancionar xa con este marco legal a quen comete unha infracción neste sentido, bueno, pois non necesita unha normativa maior, que evidentemente o pode facer solo en determinadas cuestións, cando son residuos de tipo urbano, os que competen por as, valga a redundancia, competencias que temos. Por tanto, podemos sancionar, podemos iniciar o procedimento sancionador, podemos actuar por tanto de oficio. Creemos que é gratuito, entre comillas, enténdase, crear esta ordenanza cando xa existe un marco normativo que nos permite castigar, e estou completamente de acordo, non? Que tenemos que facer moitas veces ser máis cautos socialmente, institucionalmente, a hora de atender este problema, pero xa existe normativa, e da que eu non son precisamente liberal, pero un pouco sí, cando xa existe normativa, crear máis normativa, crear máis regulación, pois penso que non é nada. Entón eu simplemente lles pediría, en este caso aos representantes do BNG, que esta moción a convertíramos, digamos, unha especie de acordo polo cal o Concello, esta corporación toma constancia, digamos, constancia deste problema, e que actuará de forma efectiva para lutar contra ele co marco existente, pero crearnos unha ordenanza eu creo que é un pouco excesivo, de verdade, de verdade. Entón, non sei se lle parece... Porque xa existe a posibilidade de sancionar. Bueno, entón existe a posibilidade de sancionar. Ben, como vostede diu, creo que o problema basicamente está en que moitos dos veciños non son coñecedores desa parte, non? De que lles pode chegar. E logo tamén somos conscientes de que algún dos vertedores non son veciños, O sea, moitos dos vertedores que hai por aí son veciños, pero outros non. Son outro tipo de actividades que todos coñecemos e os que atoparon un sitio aí onde desfacerse deste tipo de deseos. Pódenos valer a modificación que vostede di. Pódenos valer, nós o que buscamos ca moción é que concienciar primeiro os veciños e logo revertir esta situación, e que o
Concello asuma a limpeza destes puntos. Cando é competencia nosa, non? Se entende, vale, cando é competencia nosa, estamos nos concellos. Bueno, eu non sei como podemos establecer o acordo, pero que o goberno logo de conservar, que o goberno, ou que dende o Concello, se faga unha concienciación máis efectiva sobre a gravidade deste problema e que se actúe en consecuencia a hora de evitar a proliferación deste tipo de actividades. Algo así, digo porque temos que materializar un acordo. Perdone, parece... Estou sucedindo a compañera do veterinario. Que nos pode valer porque no acordo con que o goberno logo de consensuar coa oposición sacamos o de elabore unha ordenanza aplique a normativa existente contra estas actitudes e que loite contra estas actitudes e que establezca sancións oportunas nos casos que aplique sancións porque as sancións están para todos. Vale, me indica a secretaria que sacamos entón o de elaborar a ordenanza e me indica que temos que votar a enmenda tamén enmenda perdón hai que sustituir tamén o de establecer por aplicar bueno, xa queda vale, perfecto, xa queda grabado, non? Entón votamos a enmenda e xa queda aprobada, non quero? Solamente un único punto xa o punto enmenda. Vale, pois entón votamos a favor con ese cambio. Votos a favor con ese cambio? Bueno, queda aprobada a moción do BNG con ese cambio. Ben, e agora pasamos a robos e preguntas. Se les parece, comezamos polos robos e preguntas, perdón, claro, que quedaron pendentes do pleno anterior e despois polas que se fixeron por escrito e finalmente polas que se fagan aquí de forma oral. Do pleno anterior quedaron 3 preguntas, unha do Partido Popular e que, bueno, casi xa está contestado por paso do tempo. Segundo dixo o Concelleiro de Cultura, a planta baixa do Centro Social de San Jorge vai estar ocupada de mediados de xaneiro, onde se van celebrar as eleccións xerais do vindeiro 10 de novembro. No Centro Social de San Jorge celebráronse, non houve ningún tipo de incidentes que nos saibamos, por tanto, xa está contestado, non? Xa sabíamos. Do Partido Socialista había outras 2 preguntas. O Grupo de Goberno ten coñecemento de que se vai poñer unha nova liña eléctrica que pasa por varias parroquias do noso Concello. Temos, sí, que supoño que se refire á liña de alta tensión Lousame Mazaricos, unha liña que está na rede eléctrica española, de empresa pública, foi declarada esa actuación de interese público. Presentaron esta empresa na medida en que afecta ao Concello e ten que facer obra no noso Concello comunicación previa en materia de urbanismo, que xa foi concedida, non foi concedida, foi simplemente recepcionada a comunicación previa, e, eso sí, liquidado, efectivamente, foi notificada a liquidación de tasas. Sabemos que afecta sobre, basicamente, dos parroquias do Concello, Santa Ourente e Valadares, e pouco máis. En canto a segunda pregunta, os robos, contaba vostede no último pleno, os robos non están sendo ben atendidos, tanto tempo estima o goberno que é necesario para levar o termo. Que quere que lle diga? Depende do robo. Haberá robos que podamos levar a cabo e solventar antes e outros que nos costará máis tempo solventalo. A nosa intención é atender os robos sempre, canto antes, mellor.
se ten algo que comentar. Reserva un comentario. Me lo reserva. Van a ser que non marcha el. Ben, temos agora 4 preguntas, perdón, presentadas por escrito polo grupo de Debate. Bueno, a primeira pregunta é que temos entendido como o Concello ten participacións na sociedade propietaria do que era o antigo CEGAS, o Hospital de Ceirán. De ser isto certo, cantas accións ten o Concello en esta actividade, cal é o valor do mesmo das mesmas, e se houbo algún desembolso das arcas públicas cara a esta sociedade nos últimos 10 anos. E tamén se houbo algunha reunión de accionistas nos últimos anos. Vale, paso a contestar. Bueno, hai que ter en conta unha cousa. Esta pregunta ten a súa complicación, a información que non é fácil conseguir, e vostedes presentaron a pregunta onte ás 7 da tarde. Entón, bueno, en fin, o único que podemos contestar é que o Concello, que non saibamos, ten 51 accións sobre 10.000 que ten a Sociedade Anónima Cengas. Sobre o valor desas accións, por non descoñecémolo, non sei se se refira tamén ao valor de suscripción, ao valor real, teremos un calquer caso que indagar, non? Que non é o mismo valor de suscripción que o valor que realmente ten agora, dependendo dos resultados que teña a sociedade. Ahora pouco de lente. Posiblemente. Temos poucas accións, como xa comentamos. Houve algún desembolso das arcas públicas para esta sociedade nos últimos anos? Que a non nos conste non, pero repito, en 7 horas, 6 horas non podemos tampouco indagar. Que nos conste non. E se houve, non entenderá ben, algunha reunión de accionistas nos últimos anos? Que a non nos conste tampouco, non nos sabemos, pero preguntaremos. O que quero dicir, non nos dou tempo, evidentemente, digamos, conseguir información sobre este tema. Entendo que se nos vai responder no próximo pleno. Se temos a información, sí, pero sí, vamos a tratar de apuntamos que quedan estas cuestións para o vindeiro pleno, ¿vale? Porque por unha cuestión de tempo non nos dou tempo a conseguir a información. Bueno, a seguinte pregunta. O Concello, que tal, xa nos responderon estes días un pouco a través da prensa, pero non, xa tiñemos a oportunidade. O Concello ten manifestado nos últimos anos a súa intención de restaurar e abrir un centro de interpretación na recentemente adquirida carpintería de Ribeira en Rolla. Nos últimos días vimos declaracións do Goberno nos medios de comunicación ao respecto deste tema. Cando se pretende actuar nas instalacións, con que recursos se pretende actuar, cal é a data de apertura aproximada e pénsase dialogar coa oposición ao respecto, pénsase contratar algún guía formado ao respecto. Paso a contestar. Vamos a ver. Centro de interpretación, bueno, a denominación concreta está por establecer. Cando se van a comenzar as actuacións? As actuacións, digamos, propiamente físicas de obra, etc. Primeiro haberá que licitar as obras. En calquera caso, bueno, deberíanse desenvolver ao longo de 2020 e 2021. Ese é o que está establecido na propia petición de axuda que se fixo ao Grupo de Acción Local Pesqueira 2020 e 2021. Ben é certo que estamos ainda pendentes da concesión de costas para poder facelo. Ainda estamos pendentes e levamos... É un tema que nos preocupou e nos ocupou bastante nos últimos tempos porque, efectivamente, con costas hemos topado. E agardamos que próximamente se solvente este tema. Houve que facer varias xestións coa Dirección Xeral de Costas, en concreto coa Delegación Territorial aquí na Coruña. A seguinte cuestión que vostede apuntaba
Con que recursos se pretende actuar? Vamos a ver. Temos unha axuda ao hogar de 100.000 euros. O proxecto presentado é de 349.000 euros aproximadamente. E esa é a axuda confirmada que temos. Confirmada. O resto, temos dúas vías. Recursos propios ou a axuda de outras administracións. Na reunión que mantivemos o lunes pasado na Deputación da Coruña co presidente, veuse con bons ollos este proxecto. Nos confiamos en ter axuda da Deputación para cofinanciar este proxecto no porcentaxe que sea máis elevado posible. E non desbotamos que outras institucións ou administracións poden tamén, digamos, cofinanciar este proxecto. A data de apertura aproximada, bueno, pois agardamos que ao longo de 2021, posto que as obras, digamos que se van a estender 2020, hai unha anualidade tamén, que nós queremos que sea, digamos, que non ocupar todo 2021, pero podemos ocuparlo máis. Ao longo de 2021 agardemos que este funcionando. Pénsase dialogar e informar a oposición ao respecto? Por suposto, cando teñamos algo máis avanzado os contidos e cando teñamos a confirmación de postas, que é unha cuestión esencial, pois falaremos con vostedes, e non só con vostedes, eu creo que tamén é importante, de feito, teño que dicir que de cara ao proxecto museístico que se estaba elaborando xa houbo reunións con asentes sociais, os coñecedores da temática da carpintería de Ribeira, expertos no tema, asociacións, e, bueno, seguiremos facéndoas e tamén, evidentemente, dando toda a información que vostedes consideren e que vostedes soliciten. Pénsase contratar algún guía formado ao respecto? Ainda non, esa é unha cuestión que non podo contestar, porque ainda non sabemos se vai facer falta, senón como hai que concretar aspectos que ainda a día de hoxe non temos concretados. Nos, a verdade que pensamos que era un proxecto que estaba bastante máis avanzado, polo visto é algo que non. Vendo que sale en prensa tanto por parte da Xunta como por parte do Concello tan asiduamente, pois entendíamos que era algo que xa estaba moi avanzado, pero parece ser que non. Bueno, é un proxecto que ten unha súa lugar, que hai un compromiso para claro. executarlo, e, claro, pero non podemos estar vendendo continuamente algo que non digo só por parte do Concello, que por parte da Xunta tamén, vendendo algo que, como usted mesmo acaba de decirlo, con costes hemos topado, o sea, ainda estamos nese punto. Entón, bueno, vamos a ter esa cuestión. O proxecto nos parece moi interesante e confiamos e agardemos que estea desenvolvedose o antes posible. Seguinte pregunta. Seguinte pregunta. As obras da Praza de Galicia levan un par de semanas paradas. A que se debe isto e cando se pensa reanudar? Vamos a ver. Nestes momentos non se está actuando ali, efectivamente, por varios motivos. En primeiro lugar, hai unha pequena reformulación do proxecto, sobre todo por mor de como facemos compatible, digamos, o acceso ao colexio coa propia praza. Entón, había un proxecto, un plan inicial, que non contaba, pensemos, que se tiña que seguir deixando acceso por esa zona para vehículos, para autobuses, etc. Ou para vehículos de emergencia. Entón, agora está facendo unha pequena reformulación do proxecto que se vai ademais comunicar a educación, xa está a educación ao tanto sobre iso, xa tuvemos reunións con a educación. En segundo lugar, é unha cuestión tamén, non? Este proxecto vai a 2 anualidades, vai se desenvolver ao longo deste ano, xa se fixo algo, e despois ao longo do ano que ven. É unha parte importante das actuacións na medida en que afectan ao colexio, a entrada ao colexio non se van poder desenvolver hasta que remate o período lectivo. Esa é unha cuestión a ter en conta tamén. Vaise agora seguir, posiblemente, cando acabe esta pequena modificación,
saen a reiniciar, pero despois vai pasar un tempo que moi posiblemente non se poida facer unha parte porque temos que seguir dando servizo ao colexio. Entón, hasta o verán non se poderá completar as obras, non? Esa é a nosa previsión. A ver, a reformulación do proxecto que vostede nos conta xa non la contou. Entón entendemos, ou daquela entendemos que xa estaba feita, ou que se estaba facendo, cando menos. Pero visto ainda non. Pode haber máis unha reformulación? Non, era a mesma. A problemática exposta era a mesma, que era o acceso a entrada dos autobuses no colexio. En canto do período lectivo, podemos entendelo, pero bueno, nos entendemos que se as obras estaban ou puderan seguir agora mesmo en marcha, agora temos aquí 2 semanas, non? Que non van a ser lectivas. Vamos a ver. A ver, con isto rematamos porque non pode haber máis Estos son cuestións estrictamente técnicas. Cando se fai unha obra, se inicia, hai un replanteo da obra, etc. Despois se chega ao terreno, é o mellor non dan as copas para as augas, para os sumidoiros, etc. Non hai que buscar solución. Entón, cando contestamos a outra pregunta, se estaba traballando nunha reformulación por varios motivos, non? Entre esos, efectivamente, era facer compatible o uso, pero a solución inicial, pois, de que tamén faláramos con educación, a solución, a primeira reformulación, por así dicilo, pois, non valeu ou pensouse nunha segunda que era mellor. Creo que son cuestións técnicas que tampouco o mellor debemos non ganamos nada entrando aquí, pois que a rampla de acceso sea dentro do colexio, en vez de fora. Por tanto, así a praza está completamente a mesma altura. Con isto quero dicir que, bueno, aí estamos en mans dos enxeñeiros, e de que tentemos que estar, non? E o outro non é unha cuestión de que en 2 semanas, non, temos que esperar a que ter un espacio de tempo suficientemente importante que non haxa necesidade de entrar con autobús por ali, que non haxa, por tanto, un período lectivo por un tempo, iso vai ser no verán, para rematar esa obra. Non é que agora... Me explico. Siguiente pregunta. Vale, a seguinte pregunta é: cal foi o criterio de reparto dos novos contenedores de lixo? Incluídos todos, Todos. Os amarelos, os de bios, de aceite, porque máis alá da serra, de aceite non se pode ningún. Vale, esta pregunta vai a contestar a Teniente de Alcalde, perdón, e Conselleira de Medio Ambiente. O criterio de... Bueno, eu vou responder o que tiña preparado, que pensei que se referían aos contedores verdes, que foron os que se compraron, os que comprou o Concello, e despois respondo a seguinte parte, que non estaba planteada. Bueno, a pregunta era cal foi o criterio de reparto dos novos contedores do lixo. O criterio de reparto destes contedores baseouse, por un lado, nas solicitudes e información transmitida polos veciños ao grupo de goberno, e por outro, no informe que se lle solicitou á empresa encargada da recollida de lixo sobre o estado dos contedores. Ese foron os criterios que se aplicaron. O dos contedores de aceite realmente é unha empresa privada que nos pon. É certo que se vai instalar na parroquia de Campo, na Ponte Nafonso, completamente. Falta outro por instalar, creo que en San Orente. Pero, bueno, non sei cando vai a ser, pero espero que sea pronto. A ver, en canto ao dos contenedores, nós o que vemos, creo que xa o trasladamos oficialmente e extraoficialmente tamén, en que estaría ben que darades unha voltiña polo Concello e mirades a ubicación e aos necesares o poder reubicar algúns deles. Porque o que non pode ser é que en 200 metros, en 300 metros, haxa 3 ou 4 contenedores amarelos, e no resto de outra parroquia non haxa máis que un. O que non pode ser é que donde había un contenedor amarelo se retire, pensamos que ibas a traer un novo, non, retirouse, desapareceu,
Non teño constancia de que se retiraron un contenedor de correo. Pois sí, é máis de unha. Estou me enterando agora. E A pregunta era o criterio de reparto dos novos contedores. vale, e os verdes tamén, no mesmo xeito, hai sitios onde están, pois eso, hai 2 ou 3 contenedores, logo hai 1 ou 2 kilómetros onde non hai ningún, hai que, creo que facer un replanteamento de onde están ubicados e como. E logo, os de aceite, vale, hai unhas empresas responsables, a vostede non o explicou no seu momento, que eran eles os que, vale, pero terán que facer un seguimento do que fai a empresa. E logo, a mí que me diga que si... Mira, eu creo que xa tuvestes non sei cantas réplicas da pregunta, só hai... Vale, solo... Remate vostede Sí, e despois... solo unha última aclaración, cando vostede di o criterio dos veciños que venían a... Non dixen que o criterio dixen que o criterio de reparto baseouse nas solicitudes dos veciños e información transmitida polos veciños e ademais agora sí que no informe que se solicitou a empresa encargada de recoller de lixo. Eu creo que está perfectamente respondida e se non está no diálogo podemos estar aquí 3 horas. Bueno, para ustedes non, pero para o resto do pleno mellor sí. Agora, alguna pregunta oral? Sí, eu teño unha pregunta. Pregunta oral por parte do BNG, que por certo non van ser respondidas hoxe, porque é a práctica habitual neste pleno. Vale. Cando está previsto que liciten e empecen as obras de reposición da baranda, do paseo, da ponte de Afonso? Máis preguntas? Non. Eu xa sei que non máis contesta, por iso eu quero dar un mes para que vaya a traballar. Si me gusta. Vou facer 2 preguntas, sabe que eu... Está previsto facer algunha actuación na carretera de San Lourenzo como nos contamos? Primeira pregunta. Segundo, cantos estudiantes creen vostedes que se poden beneficiar da axuda aprobada e que porcentaxe vai representar a axuda para estos? Porque eu non fun capaz de atopar a base sexta, que di, el importe das ayudas equivaldrá al porcentaje reconocido en la base sexta respecto del importe de los billetes de transporte solicitado. Axuda no transporte. Vale. Queda para o vindeiro pleno. Non temos máis preguntas orais. Rogo por escrito o BNG tiña un. Teño aquí, el leo vostede. Só para vos, non, só se non. Bueno. Vale. Tarde moito machisado, Está o mito en cabeza de Constanos que a día de hoxe seguese a empregar a Praza de Galicia para lavar os autocares de compañías privadas e dende unha toma de agua pública. Esta situación se foi trasladada tamén oficialmente e extraoficialmente. Rógase que se actúe dunha vez para rematar con esta situación anómala. Perfecto, tomamos nota. Rogos orais? Sí. Portavoz do Partido Popular. É sobre o espello onde se ve o tráfico aquí na carretera chegar a C550, onde hai que incorporarse para San Cosme, que está en mal estado. Eu non sei se o que hai que facer, pero bueno, o noso rogo é que tomen as medidas oportunas para arranxalo, para cambiarlo, por o que consideramos. Perdón, a que altura? Vido? Na curva de Vido. Na curva de Vido. Rogo por parte do BNG. O día 23 de novembro, con motivo do 25N, Día Internacional contra a Violencia de Xénero, e aproveitando a representación dunha obra teatral, vostedes decidiron ler ese día un manifesto institucional, e así o encabezaron, ao que non fomos invitados a participar.
Xa non digo na lectura, como pasou na maior parte dos concellos, con ou sin maioría. Non se nos invitou nin siquiera a estar presentes. O Concello de Outes representámoslo, lle guste ou non lle guste, señor González, todos e todas as concelleiras e concelleiros. Todos somos cargos electos. Sexa cal sexa a nosa agrupación política. E se como agrupacións políticas non lle merecemos o respeto suficiente como para facernos partícipes, si o deberían facer as nosas veciñas, as que representamos, insisto. 27 mulleres durante o ano 2018 tiveron que ser protegidas en maior ou menor medida no noso Concello, e aproveito para dar as gracias ás traballadoras do CIN, asistentes sociais e demais traballadores do Concello que fan esta labor con ela. 27 mulleres só no Concello de Outes, insisto, e aínda que só fora por respeto a elas, aínda que só fora por iso, deberíamos dar exemplo. Os partidos políticos debemos ser capaces de aparcar outros intereses e mostrar a nosa forza e repulsa unánime ante un feito tan grave e preocupante. Tampouco fixeron vostedes ningún acto cos centros educativos do noso Concello, e vostede, mellor que ninguén, e digo pola súa profesión, debería saber que na educación e no exemplo está a solución a gran parte deste problema. E para rematar, o día 25, o Día Internacional en contra da violencia de xénero e da violencia machista, cando en todos os concellos, ás 8 ou 8:30 da tarde, tiñen lugar as concentracións, vostede convocounos as comisións previas ao pleno. Tivo que ser unha veciña, Fátima Romai, a que convocou de xeito espontáneo e a que aproveito para dar as gracias persoalmente como concelleira, pero sobre todo como muller, por mostrar unha sensibilidade e inquedanza que vostede parece ser que non ten. Non penso rogar nada. Moitas gracias. Sinceramente, pertenece moi mal gusto poñer en tela de xuicio o compromiso deste goberno contra esa lacra social que había entre ser por cuestións como as que vostede acaba de contar. De moi mal gusto. De moi mal gusto. Con todo, matamos. A nós comemos... Perdón. Vamos a ver. Espera un momento, no. Espera, un segundo. Perdón, aquí as palabras non nas sei. Pero eu teño un robo aquí. Bueno. Vamos a ver. Pero sempre lle pasa comigo. No, porque son un só. Tranquilízate. Un só vale para facer a vostede unha moción. Bueno, tranquilízate. Cuidado, faltamos todo, mira. Espera un momento. Non ten vostede a palabra. Estábamos contestando e falando dun tema moi serio. Vale? Eu pidolle desculpas a vostede porque non consideraba ou non me pasou por a cabeza que iba a facer outro error. Pero estamos falando dun tema moi serio. E aquí hai unha persoa que é a concelleira de Igualdade que pideu a palabra. A cal lle vou a dar. Antes de facer o rabo, venían de informarse porque sí que se fixeron actuacións nos centros educativos. A autora do libro Invisibles foi o IES con unha subvención do Pacto de Estado. Entonces, non sei a que ven... Actuacións por parte do Concello. Pois por parte do Concello. Evidentemente foi xestionado polo CIN. Non imos a entrar en máis discusións sobre iso. Ten vostede a palabra, ten a palabra contra o Partido Socialista para facer o robo oral que considera oportuno. Vou dicir antes de nada que se dixen non foi por quitarlle a palabra a concejal. Foi porque usted dixo levantamos a sesión. Eu teño claro aquí, agora, se lle vais a hacer caso como a outros, non o leo e quedamos tanto, entendo? Algo que vostede considera oportuno. Pois mire, xa non lle vou facer. Vou presentar como moción no próximo. Vale, pois está. E así vai non ter que facer. Rematamos o pleno. Pode vostede rematar que eu nos pago o rojo. Ben, rematamos. E vamos a ver,